Houve un tempo no que Friol era terra de feroces señores da guerra, que vivían dentro dun complexo sistema feudal e trataban mal aos seus vasalos nunha vasallaxe cruel e deshumanizada. Sufrimento, dor, desolación eran os sentimentos que acompañaban nos campos donde os labregos traballaban de sol a sol. Uns desfalecían e outros eran asfixiados polos diezmos que lles obligaban a pagar a igrexa e por un cruel e malvado Vasco das Seixas, que disfrutaba de privilexios mentras que o seu povo agoniaba. Allí estes males, Vasco das Seixas regodeábase no luxo, chamaba os millóns trovadores e sobrares para que amenizasen as súas veladas. Dende logo, que home máis malo? Ah, non oídes? Son as arpas, as cítulas, as laúdes e violas. Imos ficar un pouco, apartemos as cortinas e ollemos a corte de San Paio con Vasco das Seixas aos mandos. Ah, menudo aburrimento, aborrezco estar nesta corte, che de xente metepatas torpe a preguiceira. Monseñor, acaso non merezco o ceo por aturar tanta tontería e mediocridade? Perderme eu no medio de tanto botarate. A bofé que sí, unha gran majestade como vostede, tan pouco valorada, tan mal entendida. Canto lamento, don Vasco. Raciñas, Ains, ainda por riba, teño unha muller que é máis burra que a pouco. Catalina, só che faltan as orellas, que non faz outra cousa máis que relinchar e rebundar como un cabalo. Crese ladrón que son todos da súa condición. Que dis, Mentecata? Que ouso dicir? Nada, meu señor, xa sabe que os seus desexos son os meus desexos e as súas ordes son o meu cometido. Así me gusta, que seas boinha sumisa. Anda, vai buscar o receptor de voz. Bos días, ilustrísimas eminencias reales e eclesiásticas. É un placer para min comenzar a recitar don Gaifeiros que versas. E onde vai aquí, Rumeiro, meu Rumeiro, donde irá? Camiño Compostela, non se sale, chegará. Os pés de vacina de sangue, se non pode máis andar, mal tocado, pobre velho, non sei se lhe chegará. E longas e blancas barbas, ollos de 12 mirar, ollos gazos leonados, verdes como a agua do mar. E onde vai o meu Romeiro? E onde quere chegar? Camiño de Compostela, onde quere o meu fogar. Meterase nun diabo, xina 7 anos hai, pero 5 en 7 horas, grande como un altar. Podes ser meu veniño, vamos a descamiñar. Paso na trova das trovas e a ver se bona bala. E eu son don Gaifeiro non nos voltamos. Agora non teño forza, que Santiago non andará. Chegaron a Compostela, foron a catedral, e desta maneira falaba o Gaifeiro de Montán. Gracias, meu señor Santiago. Os vosos pés me tes xa. Se queres tirar na vida, podes, meu señor, tirar, que morrerei contento nesta bella catedral. E aquel home das manos brancas que era tendido no chan, ten os ollos verdes como a auga do mar. E o bispo que estuí, ali o manco enterrar. E así morreu, señores, Gaifeiros de Morrotán. E este é o momento de milagres que Santiago Apóstol fala. Basta, basta! Que vos pasa, meu señor? Acaso ten o resto na cais para comer o corzo que onde cazaron os vasalos? Xa estou farto, sempre empezaste a recitar co mesmo aborrecible e insípido poema. Quero música, que toque música, xa, dixen xa.